14 adegas do Ribeiro participan esta fin de semana nas xornadas de portas abertas das rutas dos viños de Galicia. Recuperamos, polo tanto, o formato tradicional destas xornadas, cando menos no Ribeiro. Teño que decir que, de verdade, creo que a xente ten moitas ganas de volver a moverse, ten moitas ganas de turismo, ten moitas ganas de viño, ten moitas ganas de territorio. Insisto, no Ribeiro isto é o que estamos detectando e hai unha mostra que para min é moi significativa e é que os viñobús que vimos organizando neste tipo de eventos están coas plazas xa esgotadas hai uns días. A Deputación, dentro da súa liña de apoio aos sectores productivos primarios da provincia de Ourense, pois aposta decididamente polo mundo do viño e, como resposta a ese dinamismo que dicía antes, aposta pola denominación de orixe Ribeiro. E, nese sentido, pois, só me queda dicir, dar os parabéns, unha vez máis, tanto a Ruta do Viño como a denominación de orixe Ribeiro pola organización destas actividades e convidar a cidadanía que disfrute, porque vai a ser un éxito, xa o dicía Juan, un éxito xa a día de hoxe que hai actividades co aforo totalmente completo, e iso pois nos é unha sinal e un indicador tamén claro de que as cousas están a facer ben. Ademais da visita ás adegas, estas xornadas inclúen varias actividades paralelas, entre elas a finalización da rodaxe dun documental sobre a figura dos arrieiros. Despois da presentación no Castelo de Monterrei destas xornadas, despois de 3 xornadas celebradas en 3 fins de semana, Rías Baixas, Valdeorras e Ribeira Sacra, pois chegamos este fin de semana a Deo do Ribeiro, na que queremos convidar a todos a participar e nunhas xornadas que fiel reflexo da aposta de Xunta de Galicia xa na época pre-pandemia, pero na que en plena pandemia nos damos de conta todos, eu penso que todos os galegos ou todos os cidadáns, da importancia da esencia onde vivimos todos, que é da nosa terra.